Letras Galegas 2020. Ricardo Carballo Carrero. Os vitas vais a choiva. Non, digades o que queirades. Os galos non son tan fermosos como nos tempos a miña nene. Os galos que se vexo son brancos e grises, as crestas pequeneiras e moradas, a cola como a de unha gallina, curta e raquítica. Cando eu era cativo, os galos non cantaban. Eran unhas aves ergueitas, lanceis e majestuosas. Cristas vermellas que padeaban co pesadume, feros peteiros, ollos acesos, colo tornasolado de lene e brando plumaxe, podentes as esporas douradas. E a cola un chafariz de lumes e de sombras, con aquelas longas penas curvadas como cadaxos, como báculos de perreiros de bispos orientais. O militar, de real, de pontifical, había naqueles galos. Capitáns de Flandes, príncipes idumeos, arquimandritas celíacos. Feitos todos de lostros, de veludo, de arquivoltas, de arcos de vella, de solpores, de ruibéns. Así era o galo más antigo que lembro. Se vivise agora, tería 35 anos de idade e cadra. Reinaba o curro naquela casa onde pasábamos o verán. Aí viña sábados, era novo, e bicábamos con ledicia. Merendábamos torradas de pan con manteiga e azucre. Tiñamos unha cabuxa tan garimosa e tenra que saía con nosco e ía detrás de nos. O mundo de niño polas corredoiras cando andábamos a cazar vilos. Moito lles quería os animais. No curro pasaba unha gran parte do meu tempo ollando para as galiñas. Vías escarabañar na terra en procura de vermes e miñocas. Botáballes o millo, recollía os ovos que anunciaban co seu olporizado cacarexar. Cada ave tiña un nome posto por min. Eran tan estreitas as relaccións entre eu e elas que cheguei a coidar que nos comunicábamos co pensamento. E sosteña longos diálogos mentais coas bulidoras pitas e o seu fermoso e acougado rei. Un refacho de vento de sócato conmoveu o ar. E unha nube moura esvarou polo ceo. Daíanse as árbores, doce men, e as tiñas se velou o sol. A bóveda azul fíxose gris e fría, e a chuvia comezou a caer. Os vitas baixo a choiva, escrito por Ricardo Carballo Carrero.